impresionante. Unha maravilla, como se levanta, Dios mío, que estilazo. Canta de maravilla, é guapa. Que máis se lle pode pedir esta muller? A ela nada. A vostedes un forte aplauso para Natalia Méndez, unha artistaza dos pés á cabeza. Sí, señor. E incluso de vez en cando nos invita a un café aos compañeiros.